Estive en Gondomar participando nunha actividade de espazo lectura convidado para falar sobre os meus libros Xénero e Imperfecto e Tempos de Bebidas Isotónicas e Fast Food. Para min resultou unha experiencia sumamente enriquecedora o comprobar a interacción tan especial que se produce entre autor e lector. Recordo como unha das lectoras sentado ao meu lado se emocionou cando contaba unha pasaxe do libro Xénero Imperfecto, ou como outro lector, neste caso Luís Domínguez San Juan, se mostraba fervente partidario na miña reivindicación en contra das cacas de can na rúa nun dos relatos de Tempos de Bebidas Isotónicas e Fast Food, e do cal ademais fixo despois posteriormente un graciosísimo vídeo que lle agradezo enormemente. Quixera facer extensivo ademais ese agradecemento a Bieito Legaspi, que foi a persoa que falou comigo, que me convidou a asistir ao espazo e que me fixo sentir por unha tarde escritor. Creo que fan un labor único e impagable. Oxalá algún día a política discorra polos carreiros das letras e non só polas vías de asfalto, por unha biblioteca digna.